56 coiteladas. O asesinato de Tatiana non pode ser considerado como un máis dunha longa lista de feminicidios. É o segundo do ano 2016 en Galicia, mas debería ser o último. Non podemos asumir as cotidianidades dos asesinatos machistas. Nos últimos 5 anos, case medio cento de galegas foron asesinadas por mor de violencia machista, máis de 600 no Estado español, outras tantas en Portugal e milleiros no mundo. Un feminicidio invisibilizado polos poderes públicos, pola xustiza, polo goberno do Partido Popular, mesmo polos medios de comunicación. Estas vidas non teñen o mesmo peso, a mesma importancia, nen a mesma resposta ca de tratarse de outro tipo de terrorismo. As nosas mortas son mortas de segunda. Por eso, porque ese é o lugar que a sociedade nos outorga as mulleres hoxe. Non hai comparecencias pola vía de urxencia dos presidentes do goberno, da Xunta de Galiza, nin do Estado español. Tan só ocupan minutos de silencio institucional, rituais periódicos asumidos xa por unhas institucións que apenas se ocupan do problema, ata que teñen que organizar protocolo mediante eses minutos de silencio que nos adican. Son tantos os asasinatos, hoxe mesmo outro, que a sociedade está insensibilizada, asume dun xeito normalizado un novo caso de terrorismo machista sen ligar, e aí os medios de comunicación teñen moita responsabilidade, uns casos con outros, permanecendo aínda o discurso dos ciúmes, a mala relación ou os problemas de parella como fío condutor, e ignorando o problema, que é. Vivimos nunha sociedade na que as mulleres temos asignado un papel secundario. Somos discriminalizadas e a nosa vida ten menos valor. E se non rachamos esa lógica, nunca, nunca, nunca acabaremos coa violencia machista. Unha vez máis, denunciamos o tratamento informativo que determinados medios de comunicación fan dos asasinatos, empregando termos obsoletos como crime pasional. No canto de identificar o machismo como o motor da violencia patriarcal, hai medios que fan un relato dos feitos rezumante de machismo. Literal, un senegalés pouco integrado cos seus, ou un musulmán pouco integrado na comunidade senegalesa. A nacionalidade, a religión ou a cor da pel do asasino é irrelevante. Se revisamos a dúcia de crimes machistas do pasado ano na Galiza, comprobaremos que foron cometidos por galegos, incluso cando as vítimas eran brasileiras e portuguesas. Daquela non se aludiu a súa religión, mas enfatizábase que eran persoas normais, das que ninguén sospeitaba, integradas na comunidade, etc. Este tipo de cobertura mediática estigmatiza, alimenta o racismo e distrae da verdadeira problemática, que é a violencia machista. Estamos fartas da violencia, mas tamén da resposta das institucións ás agresións. Berramos ben forte que non vivimos nunha democracia. Mentres neste sistema patriarcal non se erradique este sistema que perpetúa baixo a premisa de que non somos donas de nós, que somos propiedade dos homes, nin haberá democracia, nin haberá igualdade real. Estamos, unha vez máis, aquí porque queremos mudar unha situación insostible para as mulleres e porque forma parte da nosa responsabilidade estar aquí. Queremos visibilizar o noso rexeitamento, que toda a sociedade entenda que é a nosa vida a que está en perigo, que non lle pertenecemos a ninguén, que podo ser eu mesma a próxima, que pode ser ti, a túa filla, a túa nai, a túa veciña, e que non imos ficar caladas, non imos gardar minutos de silencios polas víctimas. Imos sair á rúa o día seguinte de sair publicado na prensa escrita un asasinato por mor da violencia machista. Farémolos todos os días que fagan falta, exixindo xustiza, loitando pola igualdade e polo respeto contra os valores patriarcais que perpetúan e consolidan na sociedade esta violencia sexista que nos asasina. E hoxe, ademais, berramos que non consentiremos crimes machistas, mas tampouco aturaremos que se utilicen os crimes das mulleres
para sementar o odio e o racismo, contra o colonialismo, contra o racismo, contra o capitalismo e o machismo. Construímos un mundo en liberdade, no que todas, todas podamos vivir libres de violencias, de todas, todas, todas as violencias. Querémonos vivas. Mata, non sexas cómplice, o machismo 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 mata, non sexas cómplice. Jimena. Hola. Boas e malas tardes. Simplemente vou a ser moi rápido porque xa o discurso está feito, pero eu quixera apuntalar unha idea que teño xa fai bastante tempo. Esta solución ten solución. Esta barbaridade ten solución. E incluso hai personaxes que están vivos, que teñen un mando tremendo sobre as conciencias de todo de moito mundo. O gran problema por resolver é o capitalismo. O capitalismo é a droga, é a peste que nos ten comprendidos, metidos nunha vida de violencia total. Porque tamén o macho non quixera ter esta violencia, coño, que non somos tan non digo besta porque as bestas son mellores que nós. Así que eu remato dicindo: fora dunha puñetera vez o capitalismo. E hai quen dixo: como capitalismo mata. Eu digo: como capitalismo mata, tortura e mantén violencia entre todos os seres humanos. Moitas gracias. Matar a marcha mundial considera que a raíz da violencia é a desigualdade de xénero, do capitalismo e dos homens e mulleres. Por iso decimos sempre: seguiremos en loita ata que todas sexamos libres.